Podía. O meu nome é Fátima. Vou presentar a estes dous escritores que hoxe temos a sorte de que estén aquí con nós. Eles son Valentín Faxín e Xosé Ramón Pichel. Valentín Faxín naceu en Vigo. É licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago de Compostela. De 2009 a 2012 foi presidente da Asociación Galega da Lingua e actualmente é profesor na Escola Oficial de Idiomas de Ferrol. Escribe para diversas columnas de opinión e participa en varias asociacións que promoven o uso da lingua galega. É autor dos libros O Galego Imposíbel e Doeñe para o EMEA. Xosé Ramón Pichel naceu en Santiago, é enxeñeiro superior en informática e empresario da TIC. É cofundador da empresa Imagine Software, da cual actualmente é director de I+D+I. Ten un papel activo en asociacións civís que promoven a lingua galega e en colectivos tecnolóxicos. Escribe en diferentes medios de comunicación sobre a influencia que as tecnoloxías exercen na sociedade. Ambos son autores do libro O Galego é unha oportunidade, no cual procuran explicar as posibilidades que o coñecemento do galego acarreta e que enseguida vos van explicar. Obrigado por convidarnos aquí ao Instituto San Clemente. Eu son Pichel, de Valentín. Entón, básicamente queremos vir aquí a presentarvos outro relato diferente da nosa lingua. Normalmente temos dous relatos na cabeza. O primeiro relato é que a nosa lingua non vale para nada. Eso é o relato que desde que éramos así se nos contou, que é unha lingua que vale, que está ben falar entre nós, mas que non ten máis posibilidades. E por outro lado está outro relato, que é que a lingua só é nosa. A lingua, o galego só é noso. Nos vemos con outra forma de ver as cousas, outro relato. E outro relato é que a nosa lingua non só é nosa, sino que é máis de outras zonas do mundo. E non só iso, sino que vale absolutamente para todo. Incluso para cosas como esta, para ter unha moeda. Esta moeda, non sei a coñecedes, é do Banco da China, nunha zona que se chama Macao. Non sei se sabedes onde está Macao. Sabedes onde está Macao? Bueno, seguramente coñecedes Hong Kong, pero moitas veces non sabemos onde está Macao. Entón, mirade como se chama a moeda. Isto é actual, as patacas. En Macao funcionan con patacas. Entón, nos vimos contarvos un pouco a historia das patacas, que a nosa lingua é unha oportunidade. Vale? Entón, Valentín vai vos contar un pouco toda a parte máis lingüística e social, e vou vos contar máis as cousas frikis tecnolóxicas. Vale? Vamos ver. Escoitase ben ou é mellor usar o micro? Alá ao fundo ouvese ben? Ok, entón, a respecto de que galego e portugués é a mesma lingua, hai persoas que o defenden e persoas que dicen todo o contrario. Nós temos dúas autoridades para defender que é a mesma lingua. A primeira é o presidente Feixóo. Entón, fai falta un home e unha muller. Este posto puso cara de susto, porque non estou a ir. O que tú vas facer de presidente. E este grupo é tremendamente masculino. Hai unha muller por aquí? Ai, horrible, non? Que duro. Vale, pero ya está. Tú vas facer de presidente da Xunta e tú vas facer de xornalista. Un xornalista así, un pouco... un xornalista. Entón, métate no papel de presidente da Xunta. Pensas que poderás facer ese papel? Sí, tes cara disso. Promete, vamos lá, anímate. Muy bien, dicho esto, en Galicia hay dos lenguas, el español y el gallego. El gallego tiene una enorme utilidad y es que sabiendo gallego te puedes comunicar en más de 200 millones de habitantes.
excluido el chino después del inglés y del español. Está el portugués, la lusofonía. No es tan parecido. Yo hablo gallego y no se entiende muy bien. Tenía un compañero de curso portugués y no le entendía nada. No le entendías nada cuando te hablaba muy rápido, pero si tenías un compañero de piso portugués, al acabar el curso seguro que entendías. No. Entonces lo del gallego hay que mejorarlo. Ok. Isto foi unha entrevista que fixeron no Feixóo no programa de televisión que se chama Intereconomía, son 12 mulleres, se rodean a vez. É un programa moi estúpido. Entón, colocaron moi estúpido, colocaron este tema. Que é interesante disto? Él dice, con galego chegamos ao portugués. A xornalista dille que é mentira, que ele vive con un rapaz portugués e que non entendía. E él dille, tens que mellorar, entón. Tens que mellorar o teu galego para chegar ao portugués. De certo modo, que está dicendo que galego portugués, se non é o mesmo, é unha alianza. E agora vamos a unha autoridade totalmente diferente. Este é o presidente da Xunta. Agora vamos a unha autoridade que ten 65 anos e unha vella que vive nunha zona rural. E entón, este mapa que vedes aquí, non sei se foi presentado este documentario aquí, non foi, nunca. E entón, este mapa que mostra? Son 5 zonas de España onde ainda se fala portugués. Son 5 zonas que pertenceron a Portugal en un momento de historia e por cuestións bélicas, guerras, o que for, ficaron do lado español. E as persoas bellas ainda falan portugués. Entón, vamos subir unha muller de Almedilla. Almedilla está en Salamanca. Primeira pregunta, Salamanca está dentro de Galicia ou está fora? Non hai ninguna dúbida. Okay? Entón, vamos a falar esta muller que é de Salamanca. Entón, a cuestión é a seguinte, que estesades atentos a dúas cousas. Primeiro, que lingua fala, e esta que dicen que lingua fala ela. E segundo, o que ela afirma. Mas, sobre todo, que lingua fala. E lembrar, esta muller é de Salamanca. Salamanca non está na Galicia, está un pouco máis longe. Tres trinidades. E aquí non ti... Ese xa non fala portugués, non sei. Que eu... A xente nova, sim, falam, algumas máis pouco, só a gente velha. Non son tu señoritas, agora a gente já non traballa como se traballaba. Agora, olhe, só os cafés, para aqui, para ali, a gastar as notas. A gastar as notas que le dou ás vellas. Porque as vellas mantemos os novos. Así que ya sabe. Eu sim. Agora mesmo vou a Portugal e eu me entendo com os portugueses. Mas eles non pensan que aquí na Almedilla se fala estranho? Sim. Aí toda a fronteira, toda... Bueno, vamos a Guarda, vamos a Coimbra, vamos a Santiago de Compostela, que já estive, isso tudo, que já corri, e falava português. Aonde me falava português. Non me falava isso. Os galegos tamén? Os galegos tamén falavam portugués, máis que o español. Entón, primeira questão, que lingua fala Consuelo? Chámase Consuelo. Que lingua fala Consuelo? Galego. Mas ela non é galego, por tanto... Galego de todo. De galego de todo non fala. Fala un pouco castrapo bastante. Fala castrapo? Sí. Ok, está Ten bien. palabras castellanizadas, son moi concretas. Como non sabe. Non fala galego normativo, pero fala galego. Fala galego? Todos están de acordo que fala galego? E que ela está convencida de que fala portugués, porque temos un problema. E técnicamente ela fala portugués, porque iso que pertenceu a Galicia. Que querían demostrar os autores deste documentario? Querían demostrar que o portugués, en contacto co español, da galego. É dicir, esa muller fala como nós, porque tanto ela como nós estamos en España. Iso é o que eles querían demostrar. Eles entrevistaron a persoas de todas estas zonas e todos falan igual. Todos falan como nós. Mas eles técnicamente falan portugués, no sentido de que ela fala como fala porque a súa mãe falaba así. A súa aboa, bisaboa, ata idade media. Ela non é galega. Ok? E a segunda questão, ela afirma que nós falamos portugués. Concordades, discordades, ela está convencida. Na Galicia falamos portugués. Pensades que sí, que non? Que un disparate, que é moito bella, que xa chocheada, non sei. Que pensades? Falamos portugués? Fala, vontade. Hai xente que mezcla un pouco. Ok, sí, todo... Durante moitísimos anos estuvemos moi ligados, é dicir, fai 500 anos estuvemos moi ligados, fomos o mesmo,
Gallece, un cacho, gallece. É unha separación estreitamente política, para mí. Mas estás de acordo con ela que falamos portugués? Portugués non é, porque tuvo influencia do castelán, é un idioma completamente distinto, non, pero é distinto ao portugués. Ok, mas repara, ela di, eu falo como falo. Cando vou a Coimbra, enténdenme. Cando vou a Lisboa, enténdenme. Cando vou a Santiago, enténdenme. Ela, no fundo, que está a dizer o seguinte: eu, se falando como falo, comunico con unha persoa de Coimbra e con unha persoa de Santiago, todos falamos o mesmo. Que dicer, qual é a vantaxe que ten Consuelo? Consuelo non pasou polo sistema educativo galego. O sistema educativo galego que nos ensinan é a cortar. Hasta aquí chega o galego, damos un salto e chegamos ao portugués. Ela non pasou polo sistema educativo, por tanto, non ten esa limitación. Ok? Mais a mente. Entón, pensedes o que pensedes, a idea que saía desta charla con a mente un pouco flexible. Entón, alguén que teña un bon español, un monolingüe en español, alguén que só fala en español. Sí? Alguén máis de galeguismo? Ese es Senio, Arthur, Español, meu. Parda y Musa, Mardá. Ok, quen fala así? Os andaluces. Ok, iso é español? No. Sí, sí que é. Sí, mas de tú, con un acento espectacular. E Muxa Mardá. O de Canarias, de San Levanto, que está de Parda de Musa Mardá. O de Canarias. Ok, quen lingua é? En teoría castellano. Español de Andalucía. Como antes a muller anterior falaba portugués de Almería, que é su bandera. E como nós podemos falar portugués de Galicia. Mas iso é español. Pode chamar de andaluz, perfecto, mas iso é español. É unha forma de español. Ok. Reparen, esta frase pode ser lida mínimo en tres formas diferentes. Mínimo, ok? Pode ser lido a galega, tú mesmo. Chámase? Sí, chámase? Jesús. Lê esa frase, a galega. O día 7 de abril farei esa festa de que falamos. Ok, por aquí temos unha moza portuguesa, non? Lê esta frase a portuguesa. O dia 7 de abril farei essa festa de que falamos. Temos alguma persoa do Brasil por aquí? Non temos? Ok. O día 7 de abril farei esa festa de que falamos. Son tres formas diferentes e que serán o mesmo. Hai xente que dice, bom, hai un corte. Como falou Jesús unha cousa e como falou a moza portuguesa é unha diferente. Bom, non forma de ver as cousas. Nós pensamos que é moito máis interesante non facer ese corte. De facto, un andaluz non fai ese corte. Un andaluz di, ese señor Arthur está de espalda tipo se maldad, e di, estou a falar español. O tema é se non conseguimos facer o mesmo que a frase que está hoxe. Depois, mente flexible. Vamos a ouvir agora falar nos rapaces de Mazaricos. Vos agora se non sodes de temos aquí persoas de Mazaricos? Temos algún? Eu son de cerca de Mazaricos. Perfecto. E entón, persoal, nos quedamos o seguinte. Ahora sabemos unha vez. Os seguintes son os portugueses e portugueses, ok? E entón, son os portugueses e un amigo portugués mostramos este vídeo e pregúntavos en que lingua falan estes modos. Eu fixen ese experimento con amigos portugueses. O vos agora son os portugueses. En portugués. Está claro? Vamos lá. Pois estamos nos Colexios de Pia Ricarda en falar sobre o traballo das nosas historias, que se trata de recoller historia dos avós e dos cociños que temos así máis ben. Nos vamos a fazer referenda, que son cantigas, lendas, son da compañía, que facían antes os nosos antepassados. Ok, se vos fosedes portugueses, que pensaríades disto? Sois capaces de meter un momento en portugués? Moi difícil. Para un portugués medio, que é portugués? Muito sim, pero fui Fui portugués? Fui tamén. É unha cousa fea, Non, unha cousa fea que dice... Isso tamén non. Qual, desculpa? P-A-R-I-U, isso unha portugués. Pariu, isso portugués mesmo. Bom, pessoal, para un portugués, isto é portugués. En portugués, a veces un pouco estranho, porque ten reada, ten alguma cousinha, mas para un portugués, isto é portugués. Como é portugués o que falan en todos os montes, que non é moito diferente.
Ahora vamos a subir o embaixador español no Brasil. E a mesma pregunta, se vos fosedes brasileiros, que língua fala este ano? Já está no Brasil a senhora de 77 dias para voltar ao Brasil. Ficaram me segurando porque eu vou só vou. O caso da dona Dionísia. Uma autoridade da embaixada disse que a aposentada foi impedida de entrar no país porque a filha e o genro dela, que vivem em Madrid, estão em situação ilegal. O relatório que nós temos aqui na embaixada fala que efetivamente ela tem uma filha vivendo lá na Espanha, está em situação irregular, e genro que também está em situação irregular. Então, isso não habilita para a entrada, mesmo como visitante. A embaixada diz que ofereceu. Que língua fala o embaixador espanhol no Brasil? Galego? Por aquí, galego? Galego, pode ser? Sí, pode ser galego. Qual é o problema? Este señor non é galego, é Madrid. Nunca aprendeu galego. Por que fala así? Por escuta a continuidade de falar em brasileiro. Pois, en español, tenta aproximarse do portugués, necesario. Mezcla español e portugués. Sí, sí, tamén. E quere falar portugués, o que cita é galego. Ok, entón temos a muller da iglesia romana que fala galego. Temos os modos de Mazaricos que falan portugués. E temos o embaixador español no Brasil que en Madrid para galego. Bom, agora vamos á última. Xosé Saramago, que língua fala? Sabemos que é Xosé Saramago. Sonos, Premio Nobel, que língua fala Xosé Saramago? Portugués. Fala a mesma língua que fala no Brasil? A risa es Carmen, creo. Que sí, como no andaluz e... A risa é KKK, non? Ou algo así. A ver, non é chiste. A risa non é KKK. Non, teño visto no Facebook. Non é chiste, é verdade. En portugués creo que é como en inglés. Con a... Bom, pessoal, então, vamos subir... Vamos ver como entrevista do Saramago na televisión brasileira. Canárias, na costa da África, o Prêmio Nobel de Literatura José Saramago está atento ao que acontece por aqui do outro lado do Atlântico. O Brasil, de Saramago, não tem partidos, sofre do que ele chama de caciquismo e o governo Lula poderia ser melhor. Na segunda parte da entrevista concedida a Ednei Silvestre, o escritor fala também da morte. Sobre ela, aliás, Saramago tem uma definição surpreendente, bem ao estilo de seus textos. Para facilitar a compreensão, nós optamos por legendar toda a entrevista. Então, Saramago fala a mesma língua que fala no Brasil, mas os jornalistas consideraram que non, porque van no subtitular. Ok? Quer dizer, é parte da base de que o brasileiro non vai ser capaz de entender o Saramago. Vamos subir un poquinho o Saramago, ele xa está un vello, tal vez pode haber problemas pola idade. Aí. Enfim, esteticíssimos, o causa a mim, é a primeira vez que eu me encontrei com aquilo e assim, um choque tremendo. Bom, o Saramago está muito vello, mas en xeral teñen tendencia no Brasil a subtitular, a legendar as persoas que venen de Portugal. Isto que implica que temos que ter a mente un pouco flexible. Por qué? Porque temos a señora da Melilla española falando galego. Temos os rapazes de Mazarico falando portugués. Temos o embaixador de Madrid que está no Brasil falando galego. Temos o pobre Saramago falando unha lingua diferente a priori para que falan no Brasil. Entón, é un ter a mente flexible co tema das lingua. Non todo tan plano como comeza aquí e acaba aquí. Entón, nós queríamos colocar unha hipótese. Será que os galegos e as galegas falamos portugués, ainda que demos outro nome, galego, galego-portugués, o que for, castrapo, tanto dar nome, polo facto de sermos galegos, portugués da Galiza, galego, galego-portugués, esa é unha hipótese. Será que simplemente por ter nacido aquí xa falamos portugués? É unha hipótese. É unha hipótese que non costuma aparecer nos manuais escolares que temos no bacharelato, ou na ESO, non costuma aparecer. É unha hipótese, ok? Depois, vamos ver un esquema diferente que teñen no mundo que fala español e no mundo que fala galego, respecto das diferencias. Eso está tirado da Wikipedia, e dicen: las variedades geográficas del español difieren entre sí por multitud de razones, que se parten da base de que o español é moi diferente entre sí, o cual é evidente. En aspectos de vocabulario se dan notables diferencias, especialmente en determinados ámbitos semánticos. Como en cualquier lengua, especialmente cuando se distribuye por un dominio geográfico extenso, el español presenta diversas variedades internas.
No mundo do español recoñécese que o español é moi diferente, mas que é a mesma lingua. Todos sabemos, fala diferente Messi, que fala diferente, sei lá, que... Como se chama isto do Barça? Luis Suárez. Luis Suárez, muito obrigado, este futebol, ok. Que dice, falan todos diferentes, mas é a mesma lingua. Vamos ver ahora un vídeo de como falan en Uruguai. En Uruguay, cuando tenemos que hablar en serio, decimos, vamos a tomar un café. Cuando queremos hablar de nada, decimos, vamos a tomar una. Si pedimos algo, decimos, no te animás, o no me pasás, no me arrimás. Y a veces alguien nos dice no, pero después siempre se ríe. Los uruguayos hablamos de fútbol, política, medicina y de la vida de la langosta. Porque acá sabemos de todo y cuando no, inventamos. Seguro que vos también alguna vez hablaste capicúa, hablaste. Gusta tuyo, es algo que se dice al oído. Al fondo que hay lugar, marcha un canadiense, está lavado, que no ni no. Cuando uno escucha esto, está en Uruguay. Si queremos que alguien de afuera no entienda, apalapamopos, jeperipic, rocosopo. Acá siempre hay un amigo que dice, voy para ahí. Es nuestra forma de hablar, y la de la mayoría de los uruguayos que ya tienen Ansel. Ansel, mueve tu mundo. Ok, isto é español de Uruguai. Entendamos ou non entendamos, nos somos educados, somos quase como un programa informático, fomos computarizados para activar esos españoles. De outra forma, podemos entender unha persoa de Uruguai, xa non era 3 minutos falando, non entender moito, mas dice, non, esa persoa que fala español. O problema é meu, que non entendo. O problema dele, que fala español. Fomos educados para iso. Mas tamén fomos educados para outra cousa. Esta é a Wikipedia en galego. As diferenzas entre galego e portugués xa proveñen do galego medieval, onde en textos antigos xa se comeza a confundir as sibilantes xordas coas sonoras, conservadas en Portugal, así como outras pequenas variacións en morfoloxía. Diso frente a diso. Quer dizer, xa se parte da base de que xa desde a Idade Media son dúas linguas diferentes. Quer dizer, faixa das diferenzas un problema. En cuanto ao español, faixa da diferenza unha riqueza. Por exemplo, eso que falan aí das sibilantes xordas é tan simples como o seguinte. Un portugués, como a pasou do Brasil, diferencia entre queixo, de comer, e queixo, parte do corpo. En cuanto que un galego diz queixo e queixo. Para eles, iso é unha diferenza espectacular. Antes subimos o uruguayo dicendo uruguayo, e non hai ningún problema. Somos educados para, no caso do español, xuntar, e no caso do galego, separar. Agora vamos ver un vídeo infantil que moitos pais galegos colocamos os nosos filhos. Teño unha filla de 3 anos, e ela, a priori, non ten ningún problema con este vídeo. Entendamos ou non entendamos, despois nos entendemos todos, somos educados para gustar, para dizer, iso é outra cousa. Nós falamos unha cousa e aí saben falar outra cousa. Entón, nese sentido, somos como programas informáticos. Somos educados para cortar ou para xuntar segundo nos diga. Entón, antes colocábamos unha posibilidade, agora colocamos unha realidade. Os galegos somos educados en que das dúas linguas oficiais en Galiza, o galego é local e o español é espectacular. Estamos educados para iso. Nós intentamos mostrar que as dúas son espectaculares. Que gañamos con esta forma de ver as cousas? Acá aparecen os países que falan en español. Entón, isto é magnífico. Está magnífico. E este sería o mundo que a priori só fala galego. Ok? Entón, a priori esta forma de ver as cousas nós pensamos que non é moi interesante. Este é un mapa da Península Ibérica da evolución das linguas. Nace no norte e van para o sur. Ok. Entón, preparai. Realmente o que diferencia a Galiza de Portugal é unha cuestión de cores. Nós temos a presenza do castellano. Como se falaba antes, nos misturamos. Realmente, cando unha persoa galega fala con unha persoa portuguesa, a grande dificultade é esa mistura que nos temos. Que dice, non usamos termos castellanos que un portugués non usa. Entón, iso a veces non permite comunicar.
Todos saben esa historia de por que isto foi así, non fai falta repetila, mas vamos ver as consecuencias disto. O certo é que a partir do século XV, coa chegada ao poder dos reis católicos, iníciase o proceso de centralización do Estado. A nobreza é obrigada a trasladarse á corte e poñerse ao servicio dos monarcas que mandaron aquí unha aristocracia foránea castelánfalante. Xunto a eles, os altos cargos da Igrexa, igualmente vidos de fora, tamén impoñen o castelán. E se temos en conta que xa desde Afonso X os reis renuncian ao uso do noso idioma, a batalla da lingua semella moi desigual. Ok. Bom, isto é o que coñecedes. Isto basicamente tenta mostrar como, despois de Idade Media, o galego só é falado polas clases baixas. Isto é bastante importante, é máis importante do que pode aparecer. Ese día queremos falar inglés porque Inglaterra, porque Estados Unidos é a primeira potencia mundial. Hai 100 anos que queríamos falar francés porque era Francia. No século XVI era interesante saber falar italiano ou español. E talvez no de 30 anos é falar chinés. Iso vai mudar. Vamos ver as consecuencias disso. Ok, primeira consecuencia. Bom, esta é o clásico deseño dunha sociedade medieval. O certo é que, a dada altura, só os que están abaixo falan galego e os que están acima falan castellano, ou falan galego e castellano. Está ben? Primeira consecuencia disto. Aquí aparece unha imaxe dunha moza que 12 truques para parecer máis alta. A moza representa un ideal de beleza, é loira. Por que pensades que ser loiro é un ideal de beleza? A priori en sí non ten un sentido, é que é un tipo de relación social. Por que pensades isto? Por que algunas mulleres ten ser loiras? E muito poucas ten ser loiras. Son igual que os morenos, pero teñen algo diferente que colocaron de beleza. Pode ser que as mulleres loiras son máis como vendo alta. Mas por que as loiras son máis bonitas? Tu pensas que son máis bonitas? Sí. Ok. Non pode ser máis, pero... Non, alguén sabe... Non ten nada que ver con o color do cabelo, nin da pena. Está claro. Entón, por que as mulleres queren ser loiras? Porque, que ideas de beleza temos? Cuanto países? Porque nesta parte do mundo hai moitos de cabelo oscuro loiro así destacan sobre o resto. Ok, entón, as mulleres sen cabelo a Rosalía. Bom, esa pode ser unha explicación, que hai poucas loiras, pode ser. O que pasa en Estados Unidos as loiras son moitas e tamén tienen moito éxito. Pero sí, que ahora todas se tiñen, básicamente porque a primeira potencia mundial é Estados Unidos. Porque os países nórdicos son modelos, porque Inglaterra é un modelo. Si as grandes potencias do mundo fosen, que sei, África do Sur e Botswana, todos queríamos ser métodos. E quen sabe se dentro de 10 anos todos queremos ser chineses e ter así o sol? Quen sabe? Se mesmo haberá operacións para dar así o sol. Quen sabe? Entón, a primeira consecuencia cual é? En xeral as persoas temos tendencia a imitar as persoas que tienen poder. Podemos ter menos tendencia ou máis tendencia, depende das persoas. Quer dizer, queremos ser iguais que as persoas que están arriba. E entón, en termos lingüísticos, queremos saber falar español. Iso no século XIV ninguén quería, e no século XVI as persoas queren. E iso en día todos queren. Esa é a primeira consecuencia. A segunda é de tipo lingüístico. Les tú mesmo ese texto, por favor. Antes, o galego e o portugués eran a mesma historia, pero pasou non sei en que movida, cada un foi a súa bola, e agora son dous rollos distintos. Fijo. Ok, este diálogo é un diálogo actual, pode darse hoxe en día. Hai 100 anos os galegos falarían así? Portugués, galego... Pero dirían iso? Hai 100 anos? Non. Iso non existía. Quer dizer, non dirían é a mesma historia, pasou non sei que movida, cada un foi a súa bola, son dos rollos distintos, fijo. Iso hai 100 anos non existía. E entón, unha das consecuencias do que se pasou na Idade Media é que os galegos vámonos aproximando do español e vámonos afastando de como falan en Portugal. Vámonos castellanizando. Iso tamén o sabemos. E entón, un diálogo como este, por unha persoa de Portugal ou do Brasil, é totalmente opaco, non entenden nada. Ben. Moi ben, e entón, consecuencias disto. Perdemos léxico. Agora fai falta alguén que faga de cura e alguén que faga
de campesino. Alguén quere facer de cura? Alguén pensa que ten dotes diso? Alguén vas a tú a facer de cura? Alguén vas a tú a facer de campesino? Ok, o cura ten o poder simbólico, ten o poder, porque aí ten a chave do poder. En cuanto o campesino non ten a chave do poder. Por tanto, tú tens que falar con total confianza e tú con un pouco de desconfianza. Tú dominas o campo, ok? ¿Cuánto tiempo hace que no se confesó usted? Se foi a lo na cima do Nadal. ¿Qué es eso de aló en Nadal? Explíquese usted de otra manera, porque si no estamos perdiendo el tiempo. Digo, señor, que vin a confesión no mes de Navidad. Acabáramos. Viene usted con la penitencia que le impuso. Algo magoado teño o corazón, pero porque se me esqueceu. Otra tenemos. No entiendo de magoado ni de qué ser. Ok, muito ben. Este é un diálogo ficticio feito no século pasado. Aquí, que sucede? Temos unha persoa que fala español, e só fala español, e unha persoa que fala galego, e só fala galego. E non consigue comunicar. Non consigue comunicar porque o cura non sabe o que é aló, non sabe o que é Nadal, non sabe o que é espeseo, non sabe o que é macuano. Que sucede entón? Podría haber dúas posibilidades. Unha posibilidade sería, o cura diga, que interesan eses termos lingüísticos, vamos a aprender, por favor, explícame a origen destas palabras. Iso pode ser unha posibilidade. Iso non será nunca. Mas pode ser. Un cura espectacular, tipo Freixó, pero iso non me digo. E a segunda posibilidade... O padre Freixó. E a segunda posibilidade, que é a posibilidade que se dá sempre. A persoa que fala galego deixa de usar esas palabras, porque sabe que non comunican. Eu non sei quantas persoas hai aquí que falan galego habitualmente, mas os que falades galego habitualmente, quando ides comprar, sei lá, quando ides comprar a bichería pescada, pedides pescada ou pedides na fruta. Ou estades nun restaurante e chega o tipo, pedides pescada ou pedides na fruta. Aquí ten pescada? Por qué? Iso que é? Pode ser. Iso que é? Pero ese medo, que galego non entendo. O certo é que moitas veces entendo, mas temos ese medo. Entón, ese medo que ten moitos séculos provoca que os galegos perdamos un montón de palabras. E palabras que hoxe en día son normais en Portugal eran aquí os máis 100 anos, e hoxe en día non son normais. Por exemplo, os días da semana, eu sou profesor de portugués. Todos os alumnos temen moita atención, segunda-feira, terça-feira, cuarta-feira, quinta-feira, esa forma de dizer os días da semana naceu aquí. Tal vez os vosos avós, os vosos bisavós usaban, pero vos xa non as usades. E son algo extrañas mesmo. Simpático, simpático. En vez de dicer lunes martes, que é máis fácil, mas iso naceu aquí. Que se pasa? Segunda-feira, terça-feira, cuarta-feira non comunica con unha persoa que fala español, non o entende. Entón as persoas deixan de usarlo e usan luns ou lunes, porque iso é máis fácil entender. Luns, martes, miércoles, é máis fácil. Bom, e o tema non é só perder léxico, é deixamos de gañar léxico. Moita da xente que está aquí en informática, digo que é moito máis pequeno que eu, hai moitos termos técnicos informáticos que dicemos diferentes dos galegos, dos portugueses, dos brasileiros, porque non sinceros está como xendo. Hai que ter un problema. Sí, por exemplo, como se di computador, non? Como de chamades. Decimos normalmente a xente utiliza a palabra ordenador. Non é porque se diga en galego, é porque se diga en español. E a parte español de Europa. En Latinoamérica din computador. Non? Computadora. Computador dice en Portugal e no Brasil. Non? Pero hai moitos máis casos, moitos máis termos. Por exemplo, como se di rejilla en castellano, un Excel, non? Imaginade como se di esa en galego. Sabes como se di? Celta. No, pero en total, o sea, bueno, pois en Portugal chaman de grade, non? Grid, en inglés, non? En Portugal é grade. E a xente, máis do ámbito rural, por exemplo, meu pai sabía o que era unha grade e eu non sabía o que era unha grade, non? Porque era de unha zona aquí da Terra de Montes e sabía que era unha grade. Entón, el sabía léxico de informática que eu non sabía por esa razón, non? Como se lle chama un disco duro en Portugal? Disco rígido. Hard disk, disco rígido, non disco duro. Nos toda esa terminoloxía usámola da lingua que se usa. Entón, que sucede a nivel lingüístico? Perdemos palabras que eran comuns con Portugal e Brasil e non gañamos outras que son comuns con Portugal e Brasil. Iso provoca que sexa máis complicado comunicar agora que tal vez hai 100 anos. En termos lingüísticos sempre se dice que dúas linguas son dúas linguas cando hai unha distancia de seguranza entre elas. Quer dizer, cando non se poden deducir unha a través da outra. Quer dizer, cando vos estudades inglés, non transformades o español ou galego de nada, of nothing. Ninguén fai iso. Sabes que é de outra forma. O bueno ou o forma.
ok? Mas, como a lengua, facemos un. Entón, agora vamos a facer un show, que é o seguinte. Aí temos 10, non, son 8. Temos 8 temas, ok? Deses 8, 6 son copias do castellano. E 2 son auténticamente galegas. Ora, falando entre vos, para saber cuáles son as 2 auténticamente galegas. Falai entre vos, Falades entre cada un ao lado. Pero falai a vontade. 2 son galegas. Sí, 2 son galegas. Son 2. O sea, que é genuinamente galega. Que é totalmente galega e o español non pinta nada. No, iso español é muerto. Reparei, folgar en galego que? Descansar. Unha folga sindical non temos aquí. Podría ser estar na empresa sin dar nada. Vamos a ver. Parar o pago. Que pensa que esa forma é totalmente galega? Pois esa sí que... Este pacto realmente non é o pacto de Coacoac. Non é ese pacto, é pacto, é pagar o pacto. Durante a historia o CEN desapareceu. De idade media, os cristales tiñen unha tradición pésima, que era de vez en quando mataban os xudeus. Entón, como mataban os xudeus, o que facían era tú dices que tens un pacto con Deus, agora vas pagar o pacto que tens con Deus, mataban os xudeus. Entón, pagar o pacto tens sentido. É como, vamos a matar e vas ter que asumir iso, porque tens un pacto con Deus. O mellor chove que pensa que galego, totalmente galego. O sea, a lo mejor, o mellor. Hai 100 anos non existía. Auténticamente galego sería sempre chove. Así. Eso non é chove. Que pensa que totalmente galego? Copio de español. Carne, rúa, genos, esa palabra de medio, 5 anos. O sea, existe o significado de Rueiro como un bairro Sí, Rueiro es un bairro de una ciudad. Entre comillas, que pensa que galego totalmente. Comillas. Día libre é día de folga. Folga é iso. Falamos con os 80, quero descansar, quero un día de folga. Pedimos un día de folga. Morteiro, no sentido de arma, quen pensa que é galego? Totalmente. Esa é. É galego, esa palabra é francesa. Falta en español e tamén é morteiro. E desafizamento de 25 anos. Desahucio, falamos dos sectores extraños, dicimos así, desafizamento. Entón, isto que quere mostrar? Que non hai distancia de seguranza entre o galego e o español. E que é moi difícil, é super difícil, é casi imposible saber cando estamos diante de formas xenuinas e cando estamos diante de formas misturadas. É casi imposible saberlo. O sea, por instinto non dá. Hai que estudar, hai que ler, etc. Pero por instinto non dá. Ben, terceira consecuencia de todo isto. No século XIV, variedade de Portugal, variedade de galega. Era prácticamente o mesmo. Quer dizer, na Idade Media era imposible saber se a persoa era galega ou portuguesa. Era imposible, pola fala. Segundo avanza o tempo, vámonos afastando de como fala de Portugal e vámonos aproximando de como se fala en Castela ou en Madrid. E cada vez máis, no século XXI vamos aproximando cada vez máis. Quer dizer, segundo avanza o tempo, afastámonos de como fala en Portugal e Brasil e aproximámonos de como fala en Madrid. Vamos perdendo consciencia de que é a mesma lingua. O dito de outra forma, o español cada vez é máis familiar e o portugués é cada vez máis extraño. Quantos de vos pensades que seríais capaces de ter unha conversa con unha persoa de Portugal, unha conversa fluida? Estades nun bar falando do que sexa. Falan modo. Mas se falan devagar tamén, que se conseguirías entender. Ok, umas palabras que non estudiadas. Bom, agora vamos a ter un xogo de tipo cultural, ok? Entón, aí temos 5 áreas: cinema, política, cultura, literatura e música. Vamos testar o vosso coñecemento da cultura española. Disfrutar os seus caracteres. Entón, temos 5 artistas e temos 5 áreas. Maná, a que se dedica? Política, cultura, música. País? Velocidade? A veces
sempre é fanático da cidade e desta mucha risa. Ricardo Darín. Pintura... É un actor. País? Argentina. Evo Morales. País? Bolivia. Muito ben. Vargas Llosa. País? Perú. Empieza por P? Perú, ok, muito ben. Frida Kahlo? Pintura, país? México. Ok, entón, o coñecemento da cultura en español non está mal, pode ser mellor, peor, pero non está mal. Vamos ver agora o coñecemento da cultura en portugués. Mía Couto. Primeiro, eu vou dedicar unha música. País? Non, país non, desculpa. Materia, a que se dedica esta? Música. Só ver, Mía Couto como músico. Te invita a música. Pode ser. Mía Couto, só unha balada de Juan Mo, nunca chega. Non é músico. Que máis? Literatura, país? Ele sabe? Nada, Brasil fallou a profesora. Mozambique. É o mellor, a priori, o mellor escritor de Mozambique. Xosé Eduardo dos Santos, alguén sabe? Músico pode ser? Só mesmo músico. Xosé Eduardo dos Santos. É político. É presidente da Roma desde o ano 16 anos. Por tanto, o presidente non postará. Tarsila do Amaral. Alguén sabe? Pintora brasileira. Adriana Carcañotti. Literatura. Pintora de é música, é mesmo. É unha cantora brasileira. E María de Medeiros? Actriz, país? Quem coñece María de Medeiros? Levanta a mão. Eu creo que sí. Está por tu cine. Saiu un filme en español. Aí está, non se coñece. Nerva, verdad. E tamén sai en Pulp Fiction. En Pulp Fiction é amante de Bruce Willis. Non sei se veis o filme Pulp Fiction, xa non fila muito claro. Ok, oiga entón, isto que é para mostrar que en español somos uns grandes, mas en portugués somos uns carallas. Vos non sodes funciones por iso. Vos sabedes o que sabedes porque foi o que estudaste. Non sodes culpables disso. E penso que aquí o fallo está acima de todo. Por que aproveitamos o mundo español o 100% e o mundo portugués non temos ni idea? O fallo non é vos, o fallo está aquí. Bom, fotografía. Pechera, que gostas de portugués? Me encanta. Vamos, disfruta. Bueno, como vedes no título, ortografía o hábito fai o monxe, non? Quer dizer, a mesma frase, escrita de diferentes formas, parecen cosas diferentes, mas é o mesmo, non? Entón, collendo esa frase, foi ata España para conseguir a fotografía do heroi da guerrilla checa, cambiando os símbolos gráficos, pode parecer outra cousa. Entón, na primeira frase, que lingua é esa? Que lingua vos parece que é esa? Portugués, non? Por que pensades que é portugués? Polo LH, polo NH, non? NH? Vale, no segundo caso, que lingua é esa? Español. No. Galego. Non? E que grafía utiliza? A de español, non? O ñ, o igual que fixeste o de NH moi ben, tal, pois utiliza a grafía castellana. No terceiro, en que lingua está iso? En catalán. Moi ben. Por que? Polo base. Vale. Polo NY grego e polo TX, non? Vale. O terceiro, perdón, o cuarto, en francés. E o quinto? Italiano. Desculpa que non se estou a deixar ver. No, italiano. Italiano. Mas a frase é a mesma. Italiano, preparei isto. No Xiro de Italia, Maglia Rosa. Tendes un diozar disso. Realmente é Malla Rosa. Guerrilla. É guerrilla. O sea, a Mag, o que no Giro, que pon Maglia, que a xente di Maglia é Malla, na realidad. Vale. Entón, o que queremos ver aí un pouco que a forma de escrever tamén condiciona a nosa forma de ver unha lingua. Sin embargo, a frase é unha frase en galego perfectamente, non? Vale, entón, o que vos propomos é un seguinte xogo. Coller esta frase
e cambiarlle a grafía para convertila nunha grafía que se podría entender perfectamente en Portugal. Vale? Entón vamos atravesando cada un destes a palabra e vos ides me dicindo que teño que cambiar. Vale? Tedes que estar super atentos. Quero. Teño que cambiar algo. Seguinte frase. Seguinte palabra. Ten que acabar en M. Vale? Mas unha cosa interesante. En Portugal grafan con M, como nós facíamos na Idade Media, con M. Vale? Mas eles non pronuncian Vale? Eles fan un nasal como facemos nós. Por exemplo, un galego, cando fala en castellano e di un árbol, ese un é nasal. Non di seguido. Un castellano di seguido, un árbol. Non fai unha pausa aí. Un árbol. Non? Vale, pois ese escríbeno con M para marcar a nasalidade da palabra. Cuarto. Aí teño que facer algo. Teño que poñer un que. O sea, la Q en castellano, pois un que. Non funciona. Habitable, teño que facer algo. É con V. En Portugal escriben con V, habitable. E pronunciar, sobre todo en Lisboa, no norte tamén, cada vez os vellos dicían como a nós, habitable. Mas a xente non sería habitable. Sen, teño que facer algo. Un M, moi ben. Columnas, teño que facer algo. Cae o M este, e columnas. E con, tamén con M, xanelas. Alguén sabe como é a xanela? Moi ben. Xanela con xota, escríbese con xota. Eles pronuncian xanela, bueno, non sei, aquí temos unha leitora, se me dice se pronuncio ben ou non, mas nos decimos xanela, non? Que oyen, aquí teño que facer algo. O mar, vale? Eso eran os cambios que teño que facer. Por exemplo, o DLH, vos como pronunciáis o Carballo que xoga no Madrid? Carballo, non? É un Carballo e un Carballo. Ainda que se escriba diferente. Non? Non é un roble. Non? Vale, moi ben. Ok, entón, a pesar de que nós estamos a falar, ¿no?, de que falamos o galego castellanizado, etc. e tal, o certo é que nos temos unha vantaxe. Reparai, agora van a aparecer unha serie de palabras e varios campos semánticos. Eu han feito este xogo con amigos de Madrid, de Salamanca, eles non acertan nunca. Lógico, vos tendes, eu penso que vos seguides acertar. Tratas de meter cada palabra no seu campo semántico. Por exemplo, andar, que? Corpo humano, casa, fauna ou vegetación? Casa, o mesmo que quiso. Cagañar? Corpo humano. Xoniña? Fauna, andar, camión? Gañar? Fauna. Cogumelo? Queixo? Corpo humano. Cochecha? Corpo humano. Feixón? A verdade é que temos obsesión polo feixón. Dice, o presidente da Xunta, se pone en español, sería Anchoa. Dice, o seu apelido é isto, Feixón. Adena, casa e corredor. Ok, esta é a vantaxe que nos temos. A pesar de todo, sabemos isto. Non está mal. Bom, esta é a parte que nos había dicho. Alguén non coñece a Iker? Fora. Vale, pois, bueno, eu vou vos contar un pouco a relación entre a vantaxe de ser galegos desde un punto de vista tecnolóxico. Vale. A ver, eu profesionalmente dedícome sobre todo ao campo do que se chama procesamiento da linguaxe natural, lingüística computacional, tecnoloxías lingüísticas, ten varios campos. E dentro dese campo, que é moi amplo, que é unha zona onde confluen moitas cousas, toda a parte de lingüística e toda a parte da inteligencia artificial, unha especie de subcampo, pois dedícome máis a parte da traducción automática. Ese é o meu campo, que cada vez que aprendo algo, descoñezo cada vez máis, non? Entón, o que vos vou contar é como Google construiu o seu traductor automático. E
E que relación ten iso co galego? E puxen aí que Jiménez porque é un misterio. Entón, Google, vou poñer unha noticia que apareceu en Código Cero, que sabedes que é Código Cero, non? Unha revista de tecnoloxía galega. Moi boa. Bueno, apareceu esta noticia inquietante. O traductor automático de Google confunde Galicia con Portugal e Brasil. ¿No? E basicamente o que acontecía é que as cidades pois se puñan, se imagina, en castellano. Vamos a traducir de castellano a galego. Mañana voy a ir en coche a Lalín. Pois igual puña en galego. Mañán vou ir en coche a San Paulo, ¿no? Ou a Río de Xaneiro, ou a Lisboa, ¿no? E eles, desde Código Cero, estaban indignadísimos que o traductor de Google confundía a toponimia, ¿no? Entón, que era o que acontecía na realidade? Bueno, o que acontecía era isto. O que acontecía era como se construe o traductor automático de Google. A ver, o traductor automático de Google utiliza unha técnica que se chama estatística. Hai dúas aproximacións, dúas estrategias diferentes para construir un traductor automático. Un é baseada en lingua, en dicionarios, en gramáticas, que é, por exemplo, o que temos nós en OpenTrad, ese é o esquema, e outro que é o baseado na estatística, que é o tema, por exemplo, Google está todo construído a partir da estatística. Entón, para un traductor estatístico, que é o que hai que facer? Pois, por exemplo, se queremos traducir de español a inglés, necesitamos ter, imaginad, 1 millón de palabras en español, ou 10 millóns de palabras en español, e a súa traducción a inglés. As 10 millóns de palabras. Unha en español e os outros en inglés, non? E entón, que fai? O que se construe por estatística, por probabilidades, dis, este cacho en español ten moita probabilidade de ser traducido por este, ou por este, non? Entón, por probabilidades, pois vai construindo a esta. Isto, na realidade, non é máis do que se pasou, por exemplo, coa pedra roseta. Depois, como se estuda a roseta. Entón, como funcionou exactamente? Entón, para traducir desde español a galego, como fixeron? Alguén se lle ocurre como fixeron? Imaginade, necesitamos 10 millóns de palabras en español e 10 millóns de palabras en galego. Pois, conseguir esas palabras, non? Se consigues esas palabras, es capaz de construir ese traductor. Vale, mas para chinés galego, como facemos? Hai 10 millóns de palabras en chinés e a súa traducción a galego? Árabe, galego. Lituano, galego. Primeiro, traduce o inglés árabe. E depois... Pode ser. O sea, utilizar unha lingua pivote, traducimos de unha especie de interlingua, traducimos e xeramos. Vale, pero non fixeron así. Google non fixo así. Ocurre como fixo? Por aproximación. Que foi? Non sei que foi. Vale, por aproximación. Que significa por aproximación? De que si palabras se parecen ou algo así, buscar máis ou menos unha pequena... Sí, a ver, podría ser. A ver, é un pouco complicado. Non, o que fixo Google foi isto. Colleu, imaginade, de árabe a galego, 10 millóns de palabras en árabe e 10 millóns de palabras en portugués. Seguimos a xogada. E que fixo cos 10 millóns de palabras en portugués? A alguén se lle ocurre? Escribirás en español, en alfabeto español. Exacto. Cambiou a ortografía. Un NH e un Ñ. Un LH e un L. Non? Un C cedillado e un Z e un C. Todo así. Algúnas palabras teñen dúbidas, non? Pero eso foi un pouco o esquema. E se faz iso, que pasa? Tes un traductor de galego? Pois tes un traductor de galego. Tes un traductor de galego. E a pregunta, mirad, nos démonos conta por esta historia.
Nos estamos avaliando o traductor de Google e vimos que esta frase Project Gutenberg offers tal tiña esta traducción en portugués, metías English, portugués, non? English, galego. E fixadevos, esta palabra, baixalos ou lelos, é imposible en galego oficial. Non é correcto, é un erro ortográfico. E por qué? Porque utilizaron o mesmo. E máis, cando fixemos as primeiras probas, agora xa non, porque sabedes que cando usades o traductor de Google, divos, hai unha mellor traducción disto, entón vai mellorando por medio da comunidade, a xente vai metendo mellores traduccións, entón vai aprendendo o traductor, non? Mas nas primeiras versións puña, se tú traducías de galego a inglés, puñas esta frase: eu falo galego. Sabedes como saía en inglés? I speak Portuguese. O sexa, aquí pasa algo raro. E que? Aquí pasa algo raro, a ver. Se son dúas linguas diferentes, como vou utilizar corpus de portugués para conseguir un traductor para a miña lingua? Non é posible, non é posible, é imposible. Podemos utilizar corpus de francés para entrenar un traductor de catalán, sendo linguas próximas? Ni de coña. Podemos utilizar lingua occitano, sabes, o que se fala no sur de Franza, para entrenar un traductor de catalán? Tampouco. Entón, como é posible utilizar corpus de portugués para facer un traductor de galego? Porque a hipótese inicial era incorrecta. E a hipótese inicial é que son dúas linguas diferentes. Non é correcta. Son variantes diferentes da mesma lingua. O sea, Google demostrou o que máis ou menos xa se sabía, non? Entón, este é un pouco o proceso que fixo, non? Colleron isto, en inglés, traduciron a portugués, depois cambiaron a grafía, utilizaron, bueno, sabemos que entraron no noso, e depois meteron, isto sobre todo utilízase para aquelas palabras onde hai dúbidas, se cedellado ou z, non? Hai dúbidas. Pero en outro caso é un transliterador. Sabedes o que é un transliterador? Un transliterador é aquel que cambia a grafía. Onde hai un NH, mete un ñ, onde hai un LH, pon un L, e bla, bla. O sea, ese programa ocupa 2K. O sea, un script en Perl, o sea, unha carrachá. Non é posible crear un traductor de 2K. Vale. Entón, e agora queria poñeros outra cosa. Isto estaba referido ao escrito. Agora vamos falar de tecnoloxía na oralidade, non? Vos usades os programas estes que fan text-to-speech, o sea, que collen un texto e xéranse non? Por exemplo, nos e-books hai mogollón, non? O sea, tú colles un Kindle e hai Kindles que xeran. Vale, pois vamos ver este software, está moi guai, que se chama Acapela. Non sei o coñecedes, coñecedes? Sí? Guai. Bueno, isto é un software que basicamente metes aquí un texto e le echo. Bueno, entón vamos facer unha proba. Vamos coller o público de Portugal. Entón, vamos coller este texto, por exemplo. Bueno, vamos ter este texto. Vale, entón ponemos este texto. Vedes este texto, non? Vale. Entón, vamos facer unha prova, vamos facer tres cousas. Vamos, coller ese texto, en que lingua está? Primeira pregunta, en que lingua está? Portugués. Vamos coller este texto e vamos pronuncialo con diferentes sotaques. Sotaques é acento, non? Castellano. Entón, vamos pronuncialo a portuguesa, vamos pronuncialo a brasileira e vamos pronuncialo a castellana. E a ver que dá. Vamos coller este texto, portugués, Portugal.
defesa já está a preparar um novo recurso para contestar o despacho que revalidou a prisão preventiva. Em que língua está isso? Português, é? Muy bien. Vamos ver isso. Em que língua está? Defesa já está a preparar novo recurso para contestar o despacho que revalidou a prisão preventiva. Pues sí, muy bien. Y ahora vamos a pronunciar en Defesa já está a preparar novo recurso para contestar o despacho que revalidou a prisão preventiva. ¿En qué idioma está? O galego é espectacular. Está por todas partes. Bueno, despois é interesante porque pronuncia o xa a castellana, ja, que é o que pronunciamos o 99,9% dos galegos. Porque non fomos educados de que ese xa, o xa, ese xa é o noso xa, non? Ben, e a ver, vou vos contar a última cousa, xa acabamos, xa nos damos máis a brasa. Entón, a ver, un pouco, cal é a vantaxe lingüística dos galegos no mundo que ven? Bueno, pois, agora que todo está, soamos toda a palabra dos países BRIC, estas cosas, non? O Brasil é un acrónimo, Brasil, Rusia, India, China. Bom, eu quería saber, ante esta pregunta, cal é a nosa vantaxe, non? Entón, en que idioma está iso? Bueno, está claro. Ruso porque puxen aí. Podría ser lituano, ucraniano, non? Vale. Esa é a nosa vantaxe. En que idioma está iso? En que idioma está? Alguén sabe? Hindi, moi ben. Esa é a nosa vantaxe na economía emerxentes e no rural. En que idioma está isto? Mandarín. Chinés sabe bien. Bueno, e aparte é simplificar. Isto é importante, coreano, japonés. Vale, e o último. Cal é a nosa vantaxe? Bom, entón, o interesante é que, a pesar de todas as nosas vantaxes, non somos nosos que estamos liderando no mundo, en España, en xeral, esa relación coa lusofonía, sino que é Extremadura. O sea, Extremadura é quen está facendo máis aposta polo portugués. Qual é a diferenza? Que para un extremeño aprender portugués é como para nós aprender italiano, unha lingua próxima, asequible, mas que hai que estudar ben, non? E no noso caso non acontece iso, non? Mirade un anuncio do goberno de Extremadura para animar a xente como a vos a aprender portugués. Cuando me planteé estudiar otra lengua extranjera, además del inglés, todavía iba al instituto. Estuve dándole vueltas y al final empecé con el portugués. Cuando comencé a traballar numa loja, reparei que o portugués ia ser moito útil, porque tiñamos moitos clientes portugueses. Depois montei o meu propio negocio, procurei empregados que pudesen atender en portugués. Foi un suceso. Esta é a porta da minha segunda loja. Aprende portugués. Te abrirá muchas puertas. Bueno, veres, non? E aparte veres... Perdón. Sí, non, perfecto. Non, perdón. Mire, eu sei que en Galicia hai moitos dialectos, sabes? O mellor é o normativo, porque entendemos todo. Sí. Pero mire, por exemplo, non sei en que zona din irmão, mau, os maus non din en portugués, pero irmão, mau din nunha zona, tamén din moito, outras palabras, pero irmão, por mau, tamén se din en portugués. Non, por mau non, irmão, mau, tamén se din en portugués. Non sei se escribe, non. Sí, a ver, o interesante aquí, por exemplo, hai unha cosa moi interesante a respecto das grafías. A grafía portuguesa, o sea, como a grafía do castellano. Ti cando escribes zapato en castellano, canta xente no mundo pronuncia zapato en castellano? Que fala español? Unha minoría absoluta.
Ninguén pronuncia zapato. Todo o mundo dice zapato. Zapato. É o mayoritario. Andalucía... ¿No? O mayoritario é zapato. Mas o que se escribe con Z, ¿no? Vale, pois aquí pasa igual. Por exemplo, en Portugal no se escriben irmán con nasal, ¿no? Mas eso contén a moitas falas. Pode conter irmán, irmao, irmao. Depende como pronuncias. Non iso. Bueno, e xa para acabar, un pouco a idea disto é que mudar o mapa. Un pouco a idea desta que eu o que máis gosto despois das preguntas, vale? E do debate. Mas o interesante aquí era sumar os dous mapas. O mapa da esquerda, de arriba, que é moi interesante, mas tamén o mapa da dereita. Entón, realmente, somos a única zona do mundo que ten esta vantaxe. Non hai ninguén no mundo. Porque non só que sexamos nativos en galego, que nós somos nativos en castellano. O sea, é realmente brutal a nosa vantaxe. Bom, e para acabar, non? Vos coñecedes como se chama o programa? Quen quer ser millonario? Sabedes, non? Bueno, este programa, típico programa que se vende en moitos sitios, non? De diferentes formas. Entón vamos vos poñer tres quen quer ser millonario. Un ruso, outro chinés e outro de Angola. Vocês querem adivinhar? Кислород, азот, водород, гелий. Подсказки есть. Азота больше всего земной атмосфере. Азота больше, чем кислорода. Такое противоречие, я пишу, иначе не азот. Насколько я помню школу, а уже все. Вы сказали азот и недооценили важность этого кажется не только для нас, но для вас лично. Выиграли!綠色隱形眼鏡係喺1887年由法國定德國嘅醫生團製出嚟。東晉書物家王明子王羲之同書。要嘅第二個成日人嘅親子。Vale, entonces vamos a ver ahora. Este es Angola, ¿vale? Angola. São 10 mil asas e faltam apenas 11 respostas certas para chegar aos 3 milhões. Como se classifica o morcego? A é um mamífero, B é um réptil, C é um inseto ou D é uma ave. Ave. Um morcego, sim. Será um mamífero, um réptil, um inseto ou uma ave?
E por que diz que é uma árvore? Já Indiana tem um conceito que o homem tem usado. Então você voa para beleza, mas por que é uma ave? Tem asa. Sabe quais são as características das aves? Será que as características das aves são parecidas com as características do morcego? É uma ave diferente. Não, mamífero, não, inseto. Tá vendo? Um réptil. Posso brincar? Não quer nenhuma ajuda? Não. Tem a certeza? É uma ave. E se fosse para uma ajuda dos 50-50? Só que você fica pela linha dela. Ou quer levar um cheque de 6.000 kwanzas para casa? Fico com a linha D. Tá bom. Tá ligada? Os mamíferos tomam leite enquanto crianças. Ou pequenos, né? Quando nascem. Os répteis rastejam. Os insetos não têm ossos, picam mosquitos, moscas, etc. Incomodam. Uma das características dos insetos. As aves têm penas, bicos, umas voam, outras não, por causa do seu peso, como é o caso da avestruz. Será que o morcego também tem penas, bicos? Não, estava a dizer que era uma ave diferente. Uma ave diferente. Até porque a avestruz também voa. A avestruz é uma ave, avestruz. Avestruz tem asas. E voa? Sim, tenho certeza que voa, sim. No caso do morcego, tem muito jeito para teatro, tinha-me dito, não é? Olha, Ricardo, que essa resposta está errada. Magnífico, Mário. Muito obrigado. Bom ingresso para a Viana. Ok. Uma pergunta, dúvida. Desacordo. Acordo. Pois genial. O sea, digo que falamos. Si no hay preguntas, no pasa nada. A ver, ¿cómo hacen esto de qué quiere ser millonarios? Y todavía sus caras aquí nunca suelen discutir. Que fuese capaz de acompañar todos los chistes, todo tipo de Angola. Angola está en el noche de aquí. Angola está mucho más noche que Rusia. Mucho más noche. Y mesmo así son capaces de comunicar con una persona de Angola. A pena é que será non llamamos importancia a iso. A maioría das persoas que falamos en currículum vitae ponen inglés ni verano. É mentira que se sente. Mas as persoas ponen inglés ni verano. Francés y medio, una mentira. Y portugués casi nunca ponen nada. Y portugués y puede sport y verano. Si sois capaces, es un profesor de portugués, si sois capaces de entender todo esto que pasó ahora y de reír en un momento adecuado, es que está en una onda. En el caso de chinés, había muchos chistes y yo no sabía. No tengo ni idea. Igual.